escuchamos las obras da pasarela e se aprobou reclamar, e así se dio ao comento da pasarela peonil para peregrinos do Camiño de Santiago e das obras relativas á remodelación do cruce da saída da P9 en Cuxeiros. Queremos preguntar se sabemos algo en relación a esas dúas obras. Sí, eso está seguindo o trámite, está todo... Houve contestación por parte do convento, sabemos algo? A contestación xa aí o último pleno, que se estaba, en un caso estaban co proxecto, e no outro estaba o proxecto, no caso da remodelación estaban co proxecto, e no caso da pasarela... Co proxecto da remodelación? Sí, e no caso da pasarela, teño aquí anotado, se había feito o proxecto, se había aprobado, e estaba ahora pendente de ter presupostos para contratar a obra. Hai financiación para sí, hombre, hai financiación. Os orzamentos do Estado están sin aprobar. É dicir, todo que sean novas inversións están paralizadas hasta que haya orzamento. Claro, pero digo, sobre todo o tema da pasarela, porque si se recolía no orzamento anterior... No, a pasarela, a última vez que expliquei, lle dixen, está o proxecto terminado e está a espera dos novos orzamentos. É dicir, todos os trámites da pasarela se terminaron. Ahora que ten que haber o orzamento do Estado no ano 18 aprobaron para que se contrate a pasarela. E o outro está o proxecto en marcha. Alguna pregunta máis? Sí, vamos a ver. Nos presentamos unha moción que non foi tramitada de acceso, onde solicitamos un acceso dende a autopista P9 o polígono industrial de Monte Paquiña para que non tuvese que atravesar os núcleos urbanos residenciales de Cuxeiros e Peinador. Con fin de dar unha solución aos múltiples problemas que todos sabemos de seguridade vial, ruido, contaminación e demais. É iso que solicitamos, é dicir, é un prego que facemos toda vez que non a tramitaron de que se inste ao Ministerio de Fomento para a creación urgente dese enlace que una a AP9, a autopista AP9, co polígono industrial de Monte Paquiña para non ter que atravesar eses dos núcleos urbanos residenciais. E sobre todo, que pode demandar tamén dentro desa solicitude, unhas fotografías da señalización que está na rotonda do Alto de Cuxeiros, onde se impide o paso de vehículos pesados que a día de hoxe, por imposibilidades técnicas de que poidan atravesar por outro lado, os vehículos pesados tienen que seguir atravesando o núcleo urbano.